Ola a todos, eu son Elia e hoxe imos falar acerca deste libro chamado Bywater. Esta novela está escrita por Antía Yáñez, unha muller de 33 anos. Ela vive en Cambre e é enseñeira de camiños e tamén leva unha academia na que fai obradoiros para os rapaces. A súa idade xa conta con varios premios, como poden ser o certame de microrelatos Lonxa Literaria, que gañou no 2013, o certame de relatos curtos Os Viaductos, que gañou no 2014, e o certame literario de poesía e narracións curtas de Cambre no 2016. Tamén vos vou dicir algunhas das súas obras máis importantes, como son O misterio de Portomarín, Senlleiras e O misterio do Torque de Burela. Agora sí, despois desta pequena introducción coa autora, proseguimos co libro. Bywater é unha historia que se leva a cabo debaixo da terra, xa que na superficie non é suficiente auga potable como para sobrevivir todos. Todos, agás a raíña, traballan para conseguir auga que levan no seu arco estático, que teñen sempre a carón da súa cara. Yolanda, a protagonista, xunto co seu curmán Fabián, levan a cabo a crianza da súa filla, de tan só un ano de idade, a que non ten pai. O 22 de marzo, o Día Mundial da Auga, é o día no que comeza esta historia, xa que o 22 de marzo, na Colmea, que era o sitio no que habitaban, teñen dereito a dormir unhas horas máis. Sin embargo, Yolanda ergueuse cedo e despertou o seu curmán para ir a uns túneles que lles enseñara a súa avoa cando eran pequenos e as que non regresaran máis despois da morte da súa avoa. Nestes túneles encontráronse un cadáver, así que decidiron marchar rápido para que ninguén os vise ali, por medo a que lles puideran facer algo. Sin embargo, a sorte non estivo toda con eles e, se queredes saber que pasou máis adiante, pois teredes que ler este libro. Aínda que ao principio non pareza moi interesante, xa contra a mitade do libro empezanse a unir moitísimos datos, entonces empezache a interesar moito máis e lero moitísimo máis rápido. Hasta aquí o meu book trailer, espero que vos gustara. Adeus.